Nova vaga de roubos en Ribeira. Varios negocios e supermercados foron obxecto de sustraccións violentas. Algún deles, aínda que non se puderon cuantificar os danos, poderían chegar a ascender ata os 12.000 euros. Volven os roubos e a inseguridade ás rúas de Ribeira. Desta vez foron varios comercios os obxectos de roubo durante a noite, sufrindo cuantiosos danos materiais. Xade, ubicado na rúa Peonil, foi o que peor parado saíu. Aquí o ladrón entrou arredor das 3 da mañá, rompendo o escaparate e un mostrador para subtraer preto de 40 reloxos de alto valor. Desfeita. Romperon o escaparate e romperon a vitrina que estaba pegada ao escaparate para roubar os relojes que había dentro. Eu que non sei ben aínda porque ainda estou facendo o reconto, pero sobre 40 relojes. Foron os propios veciños quenes viron o infractor rompendo o cristal e saindo co botín, dando a alarma á policía. Uns reloxos que Loli agarda recuperar, pero sen esperanza de poder devolvelos ao mercado. Díxome que o veu, entonces empezaron a berrar desde arriba, e saleu correndo, caeron os relojes, volveu a collelos e foise correndo por aquí arriba. Eso xa non valen para a venta porque han de estar dañados. Teñen que estar dañados porque son cousas moi delicadas, entendes? Caendo ao chan un reloj non tirón aí na pedra. Nada que, non sei se recuperará algo ou non, ojalá que sí, pero, bueno, o mal xa está feito porque agora non podo traballar, xa non podo traballar, teño que cambiar a cristalera, teño que a vitrina, teño que chamar a tous, é un problema. Aínda que Loli non acabou de facer o reconto total de danos, sitúao nun primeiro momento arredor dos 12.000 euros. Pois ao mellor 12.000 euros por aí, porque só a vitrina de Tous vale 3.000 euros. Non sei canto pode valer o cristal de seguridade tamén, e relojes, hai moito valor en relojes aí, entre os dañados e os que roubaron. Un roubo que, non por collera de sorpresa, é menos esperado. A miña compañeira díxome: temos que ter cuidado porque esa vitrina de Tous é un caramelo para todos estes que andan por aí. Pois díxome fai 3 días. A semana pasada entraron en 2 ou 3 sitios máis, ao final vamos a caer todos, vainos a tocar a todos. A min un día, pero outro día será a veciña daqui do lado. Sabes que tampouco fai falta estar moi escondido, que estamos na calle peatonal. Dende a patronal e os comercios xa se exixiu maior presencia policial nas rúas. Moito tempo exigíndose por parte da Asociación de Empresarios, pero eles están a todas horas en todas partes, é que se hai 2 patrullas e unha está en Aguiño e outra está en Palmeira, non poden estar en todas partes. Este roubo colle a Loli e aos comerciantes da vila nunha mala temporada de vendas, facendo a ter que asumir aínda máis gastos dos planeados. Pois estamos pasando unha temporada moi dura, que as ventas cada vez van a menos e isto faiche un roto, o sea, eu teño que pagar esta mercancía, que esta mercancía non é gratis. Son cousas moi caras, a estantería esta, a vitrina non necesito para traballar. Entonces son moitos cartos, moitos cartos. Os propios veciños da Rúa Galicia alertáronse pola madrugada co ruido na rúa. O saír ao balcón foi cando puideron ver ao ladrón coas mans na masa. Eu máis outro, dai. Cando chamín a policía, chamaran outros. Caían aquí, dou voltas para atrás, correndo como un loco. Eu dixo, corre, corre. Bueno, correu por aí arriba, a local chegou en seguidiña. Pero, claro, non sei se... A propia veciñanza asegura que a inseguridade nas rúas é algo novo e que naceu nos últimos anos. Por iso, piden maior vixiancia policial. Era tranquilísimo, verdad? Era máis tranquilísimo. Pero, uns anos para atrás, para aquí, mi má. Pero, bueno, evitaste problemas. Porque este que foi, hasta caía solo, non sei se estaba borracho ou drogado, mas ben drogado estaría. Porque queron as cousas e andaba como un patoso, correndo, pero como un patoso, non? Mas eu penso que hai pouca vigilancia, sobre todo nas zonas peatonales. Por moito que anden en coche, tiñan que empezar a andar como andamos todos, a pé para poñer un pouquiño de respeto, porque pasan no coche como se non pasaran, é igual. Vigilen un pouco, sobre todo nas zonas onde máis ou menos poden roubar, entendes? No malecón, por exemplo, xa é máis difícil, porque hai máis xente. Pero aquí nos sitios un pouco agachados, pois é fácil que che rompan un cristal, como neste caso a Rosa, que lle romperon o cristal, e xa ves, a desfeita que lle fixeron, entre relojes e a rotura do cristal e todo eso, un desastre. Polo que vexo, as noticias que hai, que cada vez hai máis roubos, cada vez hai máis peleas, máis, non sei, máis de todo. Pero este local non foi o único que se viu prexudicado durante a madrugada.
O supermercado Gadis da avenida Rosalía de Castro foi o escenario doutro roubo. O ladrón empregou o mesmo modus operandi, escachar o vidro para acceder ao interior. Unha noite máis para engadir na longa lista de madrugadas con roubos na capital do Barbanza.